Imos coa información deportiva. O Urbapaz alzouse co trofeo Pitusa Sabín na ría de Muros e Noia. Sadamar Alma do Mar venceu en ORC 45 e Atlante en Open. Un total de 30 embarcacións de todo Galicia deron se cita na 33ª regata Mar de Finisterre, 7º trofeo Pitusa Sabín, divididas en tres grupos de competición, ORC 123, ORC 45 e Open. Os dous primeiros optaban ao trofeo presidencial. Tras unha primeira xornada de competición protagonizada polo escaso vento e a densa névoa, disputouse un trazado costeiro de menos millas polo interior da ría, con dúas voltas para os grupos do trofeo presidente e unha para os open, resultando como líderes eventuales o Urbapaz, Canal e Entropia. Logo o segundo día na auga, a mañá dominical deparou moi boas condicións para a navegación cun compoñente que acomodaba seu eixo no noroeste. Na división agrupada dos ORC 123 vencía Urbapaz de Fran Edreira, do Club Marítimo La Penela, que tamén se facía coa xeral do Mar de Finisterre Trofeo Pitus a Sabín e a segunda proba puntuable do Trofeo Presidente Xunta de Galicia. Nos ORC 45, Osada Mar Alma do Mar de José Enríquez, do Club Marítimo La Penela, gañaba a división unificada. Por último, no Open destacaba a actuación de Atlante de Ignacio Hermo do Club Náutico de Portosín, que se alzaba co primeiro posto. A entrega de premios celebrouse a media tarde coa presenza dos patrocinadores Dominga Sabín e Jacinto Hernández, así como o alcalde do municipio e membros da Corporación Municipal. Tamén acudiron do Club Náutico de Portosín e a conselleira Omar Rosa Quintana.